Bos días a todos. Empezamos a rolda posterior ao Consello da Xunta. Como ven sendo habitual no último ano longo, empezamos dando os datos da situación da pandemia en Galicia. Son 3.122 casos activos, 47 se atopan nas UCIs, un 81% menos que durante o pico da pandemia. Son 164 os que se atopan ingresados nas plantas do hospital. Chegamos a ter, recordarán, 1.210, hoxe son 164, e temos o resto recuperándose nas súas casas, 2.911. Número de galegos que perderon a vida nas últimas 24 horas, un máis, o que totaliza durante estes 13 meses 2.386 galegos que faleceron por mor da COVID. Nunca vamos a esquecer este número de personas que lamentablemente faleceron. Por tanto, é certo que se disminuía a mortalidade dunha forma evidente, constante, continua. Estamos falando de moitísimos días con mortalidades de un paciente, outros con mortalidades de 0 pacientes, outros con 2 pacientes, pero certo é verdade que a mortalidade pola COVID sigue existindo, moito menos, pero sigue existindo. Por conseguinte, temos que seguir traballando. E coa incerteza que se abre a partir do 9 de maio, pois temos que seguir traballando coa prudencia que se necesita e co rigor coa que vimos nos últimos meses. Precisamente a partir de agora o Sergas vai a comenzar a remitir os 100.000 galegos que superaron a enfermedade hai máis de 3 meses un cuestionario para coñecer as posibles secuelas que deixa a COVID. Intentamos, pois, detectar posibles casos do que se chama técnicamente COVID persistente, que son persoas que superaron a enfermedade e que siguen tendo algún síntoma ou algunha secuela. Por exemplo, dificultade para respirar, perda do olfato, falta de forzas ou cansancio, febre, mareos, perda de peso, perda de cabelo, cambio de voz, trastorno de sono, situacións de ansiedade, falta de ánimo. Pois nesos casos, unha vez que teñamos esa enquisa respostada, os citaremos en atención primaria para coñecer exactamente a intensidade da secuela do chamado COVID persistente. Avanzamos, por tanto, na atención de todos os pacientes que pasaron por esta enfermedade para intentar mellorar a súa asistencia sanitaria, monitorizar o seu estado de saúde e coñecer mellor esa enfermedade e as súas consecuencias. Xa temos 100.000 personas que que pasaron esa enfermedade, que superaron a enfermedade hai máis de 3 meses. O total de personas que pasaron a enfermedade son 116.453, pero os que levan máis de 3 meses superando a enfermedade está no entorno de 100.000, o cual non significa que non chamemos os 16.000 restantes, pero os faremos nos seguintes meses. En canto a datos actualizados de incidencia da COVID en comparación coa media de España, a taxa de incidencia 7 días en Galicia é de 49, España máis do doble, 108. A taxa de incidencia 14 días en Galicia é 99,3, en España 230, máis do doble. No caso de presión hospitalaria, camas ocupadas por UCI, en Galicia 5,2, na media de España 22,9, multiplica por 4 a media de España. Igual en hospitalización estamos no 2,4 de utilización de cama COVID e en a media de España está no 8%, multiplica casi por 4. Galicia é a comunidade autónoma onde a taxa de positividade é menor, nun 2,43%. Significa, por tanto, que estamos dentro do umbral do que considera a Organización Mundial de Saúde como pandemia controlada. A pandemia controlada é aquela que reflexa en taxa de positividade inferior ao 5%. Nós estamos na metade de esa taxa que sinala a Organización Mundial da Saúde. Temos que proseguir e insistir na vacinación. Esta é a única solución. Levamos, como saben, máis de 1 millón de dosis dispensadas. Esta semana está previsto administrar 180.000 doses. Como saben, non se cumpliu as previsións
notificadas polo Ministerio de Sanidade en canto ás vacinas Janssen, e nos vamos a quedar en 170.000. Nos faltan casi 10.000 vacinas de Janssen que iban a chegar e, de momento, esta semana non chegaron. Agora ben, estamos co ritmo que tiñamos previsto. Agora mesmo está a levar a cabo unha citación masiva de 15.000 persoas chamadas dos grupos de 60 a 65 anos con vacuna AstraZeneca. Entre venres e domingo administraremos 81.000 segundas doses con vacina Pfizer e ao longo de toda a semana tamén se están administrando outras 30.000 segundas doses de Moderna. O obxectivo da seguinte semana, insisto, todos estes obxectivos hai que contextualizalos e solamente os podemos cumprir se o número de vacinas que nos notifican finalmente chegan. O obxectivo da seguinte semana sería administrar 240.000 doses. Ese é un obxectivo que se vai incrementando de forma continuada porque o número de vacinas se vai incrementando, aínda que ás veces non se cumple na totalidade as vacinas que nos notifican durante o fin de semana que vamos a recibir a semana seguinte. Pero, en todo caso, esta semana administraremos 170.000 doses e a próxima vamos a intentar chegar a 240.000. Vamos insistindo en que o ritmo se está acelerando e, por tanto, vamos albiscando máis optimismo. Ben, a vacinación, por suposto, é fundamental, pero costa diñeiro. Vamos a sacar outro terceiro contrato por emerxencia só para almacenar, distribuir e a logística de vacinas. Isto supón 1,5 millón de euros máis. A empresa adxudicataria terá que almacenar, transportar o mantenimento da temperatura, a rastreabilidade e a seguridade da vacina. O prazo de execución é ata o 31 de decembro, o que contratamos é 1.200.000 doses de transporte e logística. Este é o terceiro contrato. O primeiro fixémolo e entrou en vigor o 27 de decembro do ano 20, para 247.000 vacinas. O segundo entrou en vigor o 1 de febreiro do ano 21 para 713.000 vacinas. O primeiro e o segundo costaron o primeiro 237.000 euros e o segundo 500.000. Agora sacamos outro contrato potente de 1.200.000 por un importe de 1,5 millón de euros. Falando de vacinas, non vacinas COVID, sino vacinas do calendario vacinal da comunidade autónoma, nos sumamos por consideralo axeitado e oportuno e porque se está facendo ben o programa de compra centralizada de vacinas que está trasladando o Ministerio de Sanidade. Vamos a comprar nese acordo marco a adquisición de 26 tipos de vacinas que empregamos en Galicia cos calendarios vacinais, tanto pediátricos como de adultos, no ano 21-22, con posibilidade de ampliálo o 23-24. Vamos a mercar 1.170.000 doses de outras vacinas fora da vacina do COVID. Seguimos mellorando o día a día da sanidade pública e vamos a reforzar a Consellería de Sanidade cunha nova dirección xeral. Dirección xeral que se ocupe da planificación e da reforma constante do sistema sanitario público. O obxectivo desta dirección xeral é seguir modernizando o sistema sanitario público con especial énfase na modernización da atención primaria. A tal efecto, nomeamos xa a directora xeral responsable deste novo centro directivo, que será a doutora Estrella López Pardo Pardo. Doutora en Medicina Preventiva e Saúde Pública, ten unha dilatada experiencia de xestión no Servicio Galego de Saúde. Foi subdirectora 2 veces de Planificación Sanitaria e de Avaliación Asistencial no Servicio Galego de Saúde. Foi directora operativa do Complexo Hospitalario Universitario de Santiago. Tamén subdirectora de Calidade de Atención ao Paciente na Xerencia de Santiago e actualmente viña ocupando o posto de directora de procesos da Xerencia da Área Sanitaria de Pontevedra Salnés. Se incorpora, pois, a Consellería de Sanidade con rango de Dirección Xeral. É unha Dirección Xeral nova e lle damos a benvida ao corpo directivo do que nunca saiu, estuvo en distintas funcións territorios, pero de nunca saiu foi do Servicio Galego de Saúde. Melloramos a sanidade e actuamos tamén para facilitar a reactivación económica. Levamos abonado xa o 90% do segundo plan de rescate da hostelería. Está xa no peto dos autónomos, das microempresas, dos bares, das cafeterías, dos restaurantes, outros 66 millóns de euros máis que xa percibiron do total de 75.
Vimos que o número de solicitudes foi superior neste segundo plan de rescate, o primeiro plan de rescate, chegaron 41.000 solicitudes e necesitamos incrementar a dotación en 21 millóns de euros máis. Isto supón que o segundo plan de rescate sube a 96 millóns de euros, o que supón un aumento do 28% sobre o primeiro plan de rescate que foron sobre a primeira cifra que dimos deste segundo plan de rescate, que eran 75. Por tanto, só no que se refire aos dous plans de rescate, estamos, supoño, polo menos cos datos que temos, na comunidade autónoma que máis diñeiro puxo no sector hostelero. Non é, insisto, porque sexa un regalo, senón porque realmente o necesitan e o precisan. Pensamos que a semana próxima poderemos asinar o convenio con 234 millóns de euros, que é o que transfire o Goberno de España para atender os CENAEs que o Goberno de España sinala como susceptibles de axuda. Evidentemente, xa anticipamos que estes 234 millóns de euros son absolutamente insuficientes. Temos máis do 7% de autónomos e nos trasladan o 4% do programa. Evidente que xa de entrada detectamos que nos faltan como mínimo máis de 100 millóns de euros para atender só os CENAEs, é dicir, as actividades económicas que o Ministerio considera que debemos de atender. En fin, vamos a xestionar este fondo que nos traslada o Goberno de España, aplicarlle o que propón o Goberno de España e ver exactamente cales son as dificultades nesta aplicación. Vamos a intentalo, pero anticipo, para non crear falsas expectativas, que este importe será insuficiente, o cual non significa que as persoas o deban de solicitar. Esperemos poder convocar de forma inmediata, dentro de 15 días, unha orde para concretar o contido e alcance de esa convocatoria. Seguimos traballando no eido sanitario e continuamos, por suposto, coa reactivación económica. Sabemos que o I+D+I vai a ser un elemento tractor transversal para intentar disminuir o impacto no emprego e no impacto do Produto Interior Bruto que xa ten a crise económica instalada na Unión Europea e, dunha forma máis especial, no sur e concretamente en España. No ano 2019, no I+D+I investimos 627 millóns de euros. En personal, máis de 11.000 personas, e en investigadores estamos financiando a 6.700 investigadores no total de Galicia, sistema universitario, sistema sanitario, no ámbito do sector primario, en Agacal, e tamén no ámbito da pesca, etc. Máis de 6.000 investigadores traballan en Galicia. Este crecemento constante vai en paralelo a unha aposta decidida neste eido. Antes da pandemia, en 2019, aumentamos un 6,2%, o gasto aumentou un 6,2 puntos por riba da media estatal, tanto gasto público como privado. E en plena pandemia reservamos no orzamento deste ano 21 222,7 millóns de euros, un 60% máis do que herdamos no ano 2009. Pero ben, neste momento estamos elaborando a estrategia de especialización inteligente RIS3 para o período 21-27. de acordo coa normativa europea. E hoxe analizamos a apertura dunha manifestación de interese que impulsará a Xunta para a localización de centros de I+D+I na comunidade autónoma no marco de reconstrucción da economía. Perseguimos dúas metas: identificar potenciais empresas interesadas en asentar os centros de I+D+I en Galicia e tamén obter información sobre o ecosistema de innovación para definir futuros apoios. Por tanto, vamos a facer unha cata no sector académico, no sector empresarial, no sector de emprendemento, para ver si teñen interés en ubicarse en novos centros de investigación de I+D+I en Galicia e para ver por onde está o sector empresarial investindo en I+D+I. Esta cata estará aberta ata o 31 de maio. Todas as propostas se considerarán confidenciais, por lo tanto non obligan, pero para poder ser atendido, ou polo menos para poder presentar candidatura a este estrategia de manifestación de interés, deberán de cumplir requisitos. O centro, evidentemente, debe situarse en Galicia. Acoller un mínimo de 30 traballadores, presentar un orzamento mínimo de 10 millóns de euros e unha actividade de polo menos 5 anos consecutivos. E deben estar orientados, lóxicamente, aos obxectivos da RIS3, que é a política de I+D+I da Unión Europea.
Esta manifestación de interese non é a única que abriu o Goberno galego. Tamén recordarán que abrimos outra no medio rural para identificar iniciativas de empresas do sector primario, agroalimentario e outros que podan optar a fondos da Unión Europea. Ampliamos ata o 14 de maio o prazo para enviar propostas para aqueles que queran investir ou ubicar en Galicia actividades agroalimentarias ou actividades no ámbito do sector primario no conxunto, no seu máxima consideración. Precisamente, estes fondos Next Generation será unha das cuestións que tratarei mañá coa reunión coa vicepresidenta segunda do Goberno que manterei no Ministerio. Trasladarei á ministra o traballo realizado por unha candidatura avalada por un comité de expertos solvente que veu traballando durante o último ano e que presentamos os fondos Next Generation, que, como recordarán, chega hasta 354 proxectos cun total de investimento aproximado de 20.000 millóns de euros e 5 cadeas de valor. Entendemos que esta candidatura encaixa nos fondos e no plan de recuperación, de transformación que presentou o Goberno de España, e con esta proposta queremos non só impulsar a reactivación económica, senón tamén transformar o modelo de crecemento de acordo cos parámetros da nova economía que sinala a Unión Europea. Dentro deste amplo paquete podemos destacar proxectos nos que incidirei coa reunión coa vicepresidenta Calviño, nos proxectos do sector da automoción, o proxecto Autoáncora, concretado polo propio sector e a multinacional PSA, proxectos de cadea agromar-industria, o ámbito aeroespacial e, por suposto, o polo de transformación de Galicia con os 8 proxectos tractores da nosa economía, onde recordarán o proxecto da fábrica na economía circular, o proxecto de fibras textís, os temas de hidróxeno verde e temas eólicos. Abordaremos probablemente outros asuntos. Vamos a seguir trasladando ao Goberno de España co ánimo de acertar e de comunicar a crise industrial que está vivindo Galicia, que afecta a 16.000 empregos. Crise industrial en Ence, crise industrial en Alcoa, crise industrial en Navantia, crise industrial na central térmica das Pontes, na central térmica de Meirama, na industria electrointensiva. En definitiva, trasladarelle a número 1 do Goberno en materia económica cal é a situación da economía galega, cal é a situación do emprego na comunidade autónoma e cal é tamén as propostas que dentro do Goberno autonómico con responsabilidade queremos trasladarlle ao Goberno de España para ser candidatos con éxito a determinados, dentro dos proxectos que presentamos, os fondos Next Generation. Ben, falando dos problemas que ten Galicia, hai un problema evidente na comarca de Ferrol. Estamos vendo como esta comarca se está fundindo dunha forma intensa, máis intensa incluso do que ven ocurrindo nos últimos anos. A cidade de Ferrol perdeu casi 30.000 habitantes nos últimos 40 anos. Estamos celebrando os 40 anos de Estatuto de Autonomía. Confirmamos que todas as cidades de Galicia suben en población, salvo unha cidade, Ferrol. E non é que perda un pouco de población, é que perdeu 40.000 habitantes nos últimos 40 anos. Ferrol perdeu un terzo dos seus habitantes cando Galicia, no ámbito urbano, crecía de forma continuada nas 6 cidades que temos no conxunto das 7 máis grandes. Estamos a falar coa cidade coa taxa de paro máis alta de Galicia, un 17,9%. Ten a taxa de actividade e a taxa de emprego máis baixas da comunidade autónoma. A situación é extensible a toda a comarca. O problema de Ferrol non é Ferrol só cidade, que tamén, senón Ferrol, o Eume e Ortegal, que aumentou un 18,7%, 4 puntos máis que a media o paro no ano 2020. O paro creceu en todos os sectores. O grupo máis castigado son os menores de 30 anos. Desgraciadamente, a realidade, o presente, acredita que estamos nunha situación de emerxencia. E, adicionalmente, hai unha serie de decisións do Goberno de España que están de forma constante e continua disminuindo as xa mermadas capacidades da comarca de Ferrol. O peche decidido polo Goberno de España a central térmica das Pontes. A incertidumbre generalizada de todas as industrias electrointensivas desa comarca. A non execución do comprometido dique cuberto
no plan estratégico de Navantia. A falta de carga de traballo nos asteleiros públicos de Navantia, ademais do peche de Siemens Gamesa e a deslocalización da industria do plástico é simplemente algunhas das cuestións que están impactando de forma constante na economía e nas expectativas desa cidade. É evidente que son problemáticas gravísimas, as vimos concretando de forma continuada, non levamos falando desto uns meses, falamos levando desto anos, pero nos últimos meses é que nos atopamos con todo ao revés. Donde había que manter a única central térmica de ciclo combinado de España era en Galicia, nas Pontes, e péchase. Onde había que facer un esforzo, dado que as fragatas se están de forma continuada prorrogando no tempo un barco ponte, non se contrata. Onde se quedara de facer unha obra civil para abaratar o custe das fragatas nun dique seco, non se fai. Non entendemos exactamente o que está ocurrindo, dende logo, o que sí, a Xunta de Galicia non vai a dar Ferrol por perdido en ningún caso. En primeiro lugar, vamos a intentar abrir un proceso de diálogo entre os axentes económicos, sociais e partidos políticos na comarca. En segundo lugar, vamos a mobilizar, e estámoslo facendo, todas as consellerías, todos os departamentos da Xunta de Galicia para ver como podemos priorizar investimentos e localizacións de empresas dentro da comarca de Ferrol e Eume e Ortegal. E, en terceiro lugar, hai que implicar as administracións. Ferrol é unha cidade de Estado, porque foi unha cidade que naceu e que se desenvolveu de acordo cos criterios e coas necesidades do Estado durante moitas décadas. Pois necesitamos un pacto de Estado por Ferrol, donde este, por suposto, o Goberno da Xunta de Galicia, o Goberno dos Concellos, a Diputación da Coruña e o ariete principal, que é o Goberno Central, que decide todas as políticas navais do sector público e as políticas enerxéticas no ámbito dos sectores de electrointensivas e de conformación de enerxía. Propoñemos, por tanto, un pacto de Estado por Ferrol. Seremos os primeiros en propoñer cousas concretas, pero, dende logo, o que non podemos é seguir así, dicindo que temos un problema, simplemente recreándonos no problema e non facendo ningunha sola proposta. Certamente Ferrol non merece o trato que está recibindo por parte de todos e especialmente da Administración Xeral, do pouco que tiña, se sigue desmantelando. No eido da tecnoloxía, damos un paso máis e aprobamos o Plan 21-23 de posto digital avanzado do traballo do empregado público. Vamos a digitalizar un novo modelo de traballo non presencial de 22.000 empregados da Administración galega, é dicir, todo, incluído a Administración de Xustiza, salvo sergas e docencia, que teñen o seu propio plan. Vamos a mercar e investir 21,7 millóns de euros. Para que? Para favorecer a virtualización dos escritorios e facilitar o acceso remoto de xeito seguro, de tal xeito que calquera persona da Xunta co seu equipo poda traballar en calquer lugar. Vamos a estender o uso das videoconferencias e ferramentas en colaboración na nube e avanzar no modelo de xestión de impresión e digitalización nas sedes da Xunta de Galicia. Por exemplo, o escritorio virtual significará un novo paso para o traballo en remoto e acceso a ferramentas colaborativas. O acceso será, en todos os casos, mediante un sistema único e seguro do usuario. A Tesourería da Comunidade Autónoma non pechou durante o estado de alarma porque a xente podía traballar na súa casa. Fomos o ano en que pagamos máis rápido as facturas de toda España porque a xente seguiu teletraballando, porque esa Consella de Facenda foi a que innova este tipo de prestacións digitais e tecnolóxicas nas xentes que traballan nos servicios esenciais da Comunidade Autónoma e moi especialmente no ámbito presupuestario, no ámbito da xestión tecnolóxica presupuestaria e no ámbito da tesourería. Pois isto queremos extendelo. Vamos a comprar portátiles de traballo, portátiles ultralixeiros e tabletas. Hoxe tamén adoptamos outra contratación. Autorizamos a contratación mediante un acordo marco de unha ferramenta que permita virtualizar os postos de traballo. Outros 7,2 millóns de euros. Isto vai a permitir reducir custes de administración, xestión de postos, renovación de equipos. En definitiva, seguimos intentando digitalizar e facer unha administración tecnolóxica eficaz. En outubro do ano 19 invertimos 12 millóns de euros, 12 millóns e medio exactamente, para suministrar a xestión integral de medios de digitalización
En decembro do ano pasado investimos 24 millóns de euros en 2 acordos marcos para suministrar equipos e servidores e agora volvemos a sacar 2 contratos, un por 21,7 millóns de euros e outro por 7,2 millóns de euros para que os 22.000 empregados públicos, salvo docencia e sanidade que van polo seu lado, podan traballar con criterios do século XXI desde o punto de vista tecnolóxico remoto. Pero eso non significa que se abandone o sector rural. O digo porque xa temos 25 concellos que se adiren ao protocolo entre a Xunta e a FEGAN para facilitar e universalizar os servicios bancarios en aqueles concellos onde non hai ningunha oficina bancaria. Neste momento temos 45 concellos en Galicia sin oficinas bancarias. Acabamos de facer un acordo no que se adiren 25 concellos desos 45, o 55% dos concellos sin oficina bancaria, coa Xunta de Galicia vamos a buscar a instalación de un caixeiro, non só para depositar diñeiro, senón realmente un caixeiro que é unha oficina tecnolóxica no propio concello onde desaparecen as oficinas bancarias físicas. Se trata de que neses caixeiros automáticos, que se ubicarán en dependencias que sinala o municipio, teña unha prestación de servicio de asistencia financeira e tamén unha formación financiera en banca electrónica. Por tanto, haberá presencia física durante un tempo para as persoas que queiran formarse nas operacións básicas para ese caixeiro podan facer con personal do propio entidade bancaria. Os concellos interesados solamente teñen que adherirse ao convenio que temos coa FEGAN, non vamos a pedirlle ningún euro, solamente lle vamos a pedir un local axeitado para instalar o caixeiro electrónico. Estas medidas se desenvolven a través de unha concesión dun incentivo a unha entidade financeira. Nos vamos a licitar este contrato convocatoria pública. Por tanto, aqueles bancos que se queran ubicar de forma caixeiro electrónico nos municipios onde non hai oficina bancaria, os sacaremos a convocatoria e veremos cales son as propostas, as iniciativas e a presentación de entidades financeiras que queran estar a través de este modelo. E os concellos, en número de 45, que son os que hoxe non teñen oficina bancaria, están invitados na súa totalidade a que teñan este servicio financeiro. De momento, dos 45, 25 xa asinaron coa Xunta de Galicia. Son 7 na provincia da Coruña, Aranga, Vilasantar, Dumbría, Lousame, Paderne, Cabanas e Dódoro, 2 na provincia de Lugo, Ribeira de Pequín e Samos, e 16 na provincia de Ourense, Carballeda de Avia, Larouco, Vilar de Santos, Arnoia, Petín, Xunqueira de Ambía, Chandresa de Queixa, Xunqueira de Espadañedo, Lobeira, Piñor, Porqueira, Os Blancos, a Teixeira, Peroxa, Melón e Oimbra. Hai 2 concellos solamente que non teñen oficina bancaria na provincia de Pontevedra. De momento, ningún dos 2 se adheriu ao sistema. Facemos un chamamento para os 20 que nos quedan para intentar polo menos, poder ofrecer este servizo financeiro no 100% dos concellos da Comunidade Autónoma. Seguimos no ámbito das familias máis vulnerables. Galicia sigue convertíndose en única comunidade autónoma que complementa o bono eléctrico que financia o Goberno de España. A tal efecto, este bono eléctrico galego inyectamos un 23% máis de crédito, porque as solicitudes así o requerían, e chegamos a 1.600.000 euros. No que vai de ano xa se concederon bonos eléctricos a 2.770 familias. Son consumidores vulnerables severos, en risco de exclusión social. Terá o bono eléctrico galego lle financia o 50% da factura eléctrica cunha cuantía máxima anual entre 300 e 450 euros en función da renda familiar. Esta cantidade, que se une ás axudas estatais, permite prácticamente a estas familias non ter que pagar a factura eléctrica. Dende que comezou o bono eléctrico da Xunta de Galicia, levamos financiadas 25.000 solicitantes destos apoios e este ano volvemos a incrementar o bono cun 23% máis de capacidade presupuestaria. Seguimos no ámbito das axudas ás familias e pasamos á educación. 17,4 millóns de euros é o diñeiro que adicamos á compra de libros de texto, á compra de material e tamén o acceso ao Fondo Solidario de Libros para o próximo curso 21-22.
O obxectivo é que o 100% das familias que cumpren os requisitos da convocatoria teñan dereito ben a libros, ben axuda para mercar libros ou ben axuda para mercar material para os seus fillos. O sistema solidario, recordarán que ten tres eixos. Un, o Fondo Solidario, que é un banco de libros disponibles de balde ás familias que os entregan os alumnos que pasan de curso. Está dirixida aos alumnos de entre terceiro de primaria e cuarto de ESO, ambos inclusive. A asignación dos libros se realiza por orden inversa á renda per cápita de unidade familiar e teñen preferencia os alumnos en situación de garda ou tutela da Xunta de Galicia. Garantimos 6 libros aos rapaces cunha renda igual ou inferior a 6.000 euros per cápita familiar e 4 libros aos alumnos de familias con tramos de entre 6.000 e 10.000 euros de renta per cápita familiar. Segundo modelo, axuda para comprar libros. Esta axuda é para primeiro e segundo de primaria, educación especial e os alumnos con discapacidade igual ou superior ao 65%. As axudas van dos 140 euros por alumno aos 275 por alumno en función da renda per cápita familiar. Depois está unha axuda para material escolar de 50 euros para alumnos de primaria e ESO con renda igual ou superior aos referidos 6.000 euros. Pois ben, cal é o resultado? O resultado neste curso no que estamos, distribuímos 565.000 libros de forma gratuita co Fondo Solidario. 98.000 alumnos de primaria e ESO se beneficiaron deste reparto, o 70% dos alumnos, con 6 ou máis libros. 27.000 rapaces recibiron axudas da Xunta para mercar libros, que son os de primaria, e un 20% aproximadamente, e 100.000 alumnos recibiron vales de 50 euros para material, que é aproximadamente o 50% de todos os alumnos da educación obligatoria da Xunta de Galicia. Pois ben, o próximo ano volvemos outra vez a garantir o 100% das familias que estén nestes umbrales de renta en función do curso onde están o seu fillo ou filla estudando, ou ben libros gratuitos, ou ben axuda para mercar, no caso de primeiro e segundo de primaria, ou ben material docente para o curso académico que comenzará a partir de setembro deste ano. Máis temas no ámbito da Consellería de Educación referidos á lingua. Convocamos 6 bolsas de formación de lectores de lingua, literatura e cultura galega en 6 universidades, en España, Italia, Francia, Brasil e Croacia. Son 3 anos de contrato, actividades de docencia, tamén actividades para difusión e promoción da nosa cultura. A Xunta está a facilitar o ensino galego en 36 universidades. Son 9 nacionais e 27 internacionais. Hoxe contratamos 6 lectores máis que se suman a outra convocatoria que fixemos a finais do pasado ano para as universidades de Alemanha, Portugal, Cataluña, Castela e León e Madrid. E, por tanto, vamos a seguir continuando nestas 36 universidades, pois que haxa lectores de galego para calquer alumno que quera aproximarse a un idioma propio e tamén a unha cultura que soporta o idioma referido. Recursos científicos en universidades. Vamos a dotar con 1.700.000 euros o Consorcio Interuniversitario do Sistema Universitario de Galicia, é dicir, as 3 universidades, para que podan financiar recursos informáticos necesarios para levar a cabo traballos científicos empregados nas bibliotecas universitarias, tanto para os docentes como para os alumnos. Se trata de acceder a través de formato electrónico a revistas científicas, a libros especializados e poder ter, así con economía de escala, todo o sistema universitario dentro da accesibilidade plena a todas as revistas científicas ou manuais que o propio sistema universitario seleccione. Por tanto, estamos dándolle outra vez ao Consorcio Interuniversitario de Galicia, que, como saben, se ubicará no edificio Fontán, na Cidade da Cultura, presuposto axeitado para cumprir o seu labor e traballo en equipo das universidades. Sin salir das universidades, vamos a seguir financiando as mesmas para que den cursos universitarios para maiores. Entran dentro da estrategia da soidade non desexada dos maiores de 65 anos, que estamos silvanando cos especialistas e as entidades sociais que se dedican a tal fin. Agora damos este diñeiro para cursos destinados aos maiores nas universidades galegas. De feito, o ano pasado foron 3.000 personas maiores que participaron nestes cursos. Tamén hai cursos no rural,
os distribuímos entre as 3 universidades e a Universidade de Educación a Distancia en Galicia. Facemos convenios coas entidades de discapacidade que non teñen cartos para pagar o 15º convenio colectivo de centros de atención á discapacidade firmado en España como consecuencia do incremento do salario mínimo interprofesional. Recordarán que fai uns meses, eu creo que anos xa, tivemos que subir os concertos para os centros de discapacidade en 4 millóns de euros porque non tiñan capacidade para subir os salarios de acordo co convenio 15º que se asinou no conxunto de España que trae causa do incremento do salario mínimo. Houbo 10 entidades que quedaron fora destos 4 millóns de euros porque non estaban incluídas en ninguna federación. Temos que suplementar estos 4 millóns en outro millón máis para estas 10 entidades. O primeiro deste convenio que asinamos é co Centro de Discapacidade de San Pablo de San Lázaro de Mondoñedo por un importe de 153.000 euros. Así iremos asinando convenios co resto dos colexios ou dos centros de discapacidade que non estaban nas federacións e que non entraron neste suplemento do concerto que os galegos manteñen a través da Xunta de Galicia. Creamos novas prazas de atención terapéutica, importante, na atención da discapacidade. Seguimos. Hai 2 semanas aprobamos a creación de 35 plazas, recordarán. 15 para parálisis cerebral e 20 para persoas con trastorno dual. Ahora volvemos a incrementar 40 novas plazas públicas. 15 atención residencial e discapacidade intelectual no Concello de Ortigueira e 25, 10 no Concello de Moraña, 15 no Concello de Mos para estimulación terapéutica a persoas con Alzheimer e outras doenzas degenerativas. Para poñelo en perspectiva, as 25 plazas de estimulación terapéutica para persoas con Alzheimer e outras demencias supón un incremento do 50% da oferta que había en Galicia para este tipo de persoas e doenzas. O importe de estas plazas que creamos, destas 40 novas, 15 para discapacidade intelectual e 25 para persoas con Alzheimer, supón un coste adicional de 2,1 millón de euros. Seguimos cun récord de financiamento da discapacidade na comunidade autónoma que, como digo, multiplicamos varias veces o presuposto de discapacidade que tiñamos ao inicio das legislaturas. Ben, conveniamos tamén coas universidades para que sigan presentando proxectos de investigación para a cooperación e o desenvolvemento, 150.000 euros, financiamos 15.000 euros en cada caso de investigación individual ou 30.000 euros en grupos de investigación para a cooperación internacional. Vamos a diseñar unhas áreas de descanso singulares no Camiño de Santiago. Serán todas iguais, vamos a intentar buscar unha imaxe de marca. Estarán ubicadas ali onde a Fundación Juana de Vega nos diga que é máis axeitado desde o punto de vista paisaxístico. E xa temos 19 diseñadas, o que supón aproximadamente uns 180.000 euros de investimento. Son espazos de esparellamento, onde haberá unha zona ubicada, orientada, cercada, sempre con material de madeira, onde se poda descansar, onde se poda un sentar e onde un poda contemplar a paisaxe. Isto está feito co clúster da madeira e coa Fundación Juana de Vega. O clúster da madeira diseñará a zona de esparcimento, insisto, con madeira, deseño de Galicia, e a Fundación Juana de Vega nos dirá os lugares idóneos para instalalo. O primeiro que vamos a instalar é en Santiago de Compostela, ao longo do mes de xuño. Será o primeiro dunha relación de áreas de descanso que se colocarían en distintos itinerarios do camiño. Xa están seleccionados concellos de Teo, Vedra, Lalín, Vilamartín de Valdeorras e a Fonsagrada. Manifestaron o seu interese, por tanto, entendemos que entrarán dentro dos primeiros 19 áreas de repouso do Camiño de Santiago para este ano santo e o próximo ano 2022. Vamos finalizando con concentracións parcelarias, 3 novas concentracións parcelarias. Vamos a ordenar 1.780 hectáreas, que pertenecen casi a 900 personas, 891 propietarios exactamente.
Son 3 concentracións. Unha parroquia no concello de Ordes, San Xulián de Poulo, outra parroquia no concello de Friol, San Xoán de Xoane de Pregación, e outra no concello de Castro de Rei, parroquia de Viladonga. Levamos 120 millóns de euros investidos nas concentracións dentro do ano 9 e este ano 21 vamos a investir 21 millóns de euros adicionales. Son parroquias moi gandeiras, na parroquia concreta de Friol hai 12 explotacións agrarias, na de Castro de Rei hai 6 explotacións agrarias e, por tanto, entendemos que é necesario e oportuno facer este investimento, non menor, pero vamos a ordenar o patrimonio de 900 familias, que tan só son 1.780 hectáreas. 1.780 hectáreas é unha finca de Extremadura. Lamentablemente, aquí son miles de fincas que temos que ordenar, reordenar, establecer camiños, dar novos títulos de propiedade, levantamentos topográficos, etc., e poñer de acordo as persoas ás que se llen concentra a súa propiedade. Seguimos traballando neste orfebrería do territorio que necesita Galicia para poñer en valor as explotacións. Espero que coa Lei de Recuperación de Terra Agraria os polígonos agroforestais nos permitan ir máis rápido e sustituir esta labor tan complexa desde o punto de vista xurídico como é unha concentración parcelaria. A pesar de que o ano 20 foi un ano de pandemia dende mediados de marzo, realmente cos GDRs, os grupos de desenvolvemento rural, creamos un milleiro de postos de traballo, en 350, dos cuales son 350 novos empregos e un milleiro de postos de traballo consolidados. Dos 24 GDRs presentaron 492 proxectos, se movilizaron 61 millóns de euros e puxemos de diñeiro público 24 millóns de euros. Son proxectos que intentan mellorar a calidade de vida do rural, rehabilitación de patrimonio, construción ou rehabilitación de edificios para hostelería ou para outro tipo de servizos. No período 14-20, período europeo, aprobamos 1.151 proxectos. Creamos 2.638 empregos e se inyectaron como axuda pública 62 millóns de euros. Anticipo que a partir do vindeiro 3 de maio sacamos a convocatoria dos GDRs do próximo ano 21-22, próxima convocatoria, por 13 millóns de euros. Portanto, está resultando bo, operativo, na maioría dos casos son proxectos sólidos e esperemos que a maioría se convertan na totalidade dos casos. Falamos de benestar animal e vamos a subvencionar con 440.000 euros os concellos e as asociacións inscritas no Rexistro Galego de Asociacións para a Protección e Defensa dos Animais de Compañía. Se trata de garantir a protección de animais domésticos abandonados. Esta é a maior cuantía mobilizada dende a posta en marcha no ano 2017. Por tanto, vamos a chegar a financiar esta quinta convocatoria, que son 34 centros, tanto os centros coñecidos dos municipios como os que posúen as asociacións para a protección e defensa dos animais de compañía, 440.000 euros. Finalizamos con infraestructuras. Infraestructura de saneamiento. Concello Pereiro de Aguiar, 500.000 euros. A Xunta financia unha porcentaxe, 80%, o Concello 20%. Se trata de abastecemento e saneamento e recollida de pluviais no núcleo da Derrasa para aumentar a eficiencia destes servicios. Plazo de execución 4 meses. Concello de Serra de Outes, 325.000 euros. A Xunta financia 108.000, o Concello financia o restante e nós lle pasamos o diñeiro para que o Concello execute a obra. Prazo de execución 2 meses. E unha senda en Cerceda arranca no Concello de Ordes e polo que me dicen pasa por Cerceda e Tordoia. Medio kilómetro, parece ser que debe ser unha zona limítrofe entre os concellos, aproveitar para mellorar a seguridade viaria e o itinerario peonil de esta estrada, que é unha recta perigosa e que se necesita maior espazo para os peatóns. O plazo de execución neste Concello de Cerceda, 6 meses, esta senda peonil que entra dentro do plan de sendas peonís financiado pola Comunidade Autónoma. Mais nada, ata aquí o número de temas tratados no Consello da Xunta de hoxe.
Quedo a súa disposición e moitísimas gracias pola súa atención. Bos días. Eu queria preguntarlle se está de acordo coa petición do Lehendakari Urkullu de ampliar o estado de alarma 2 meses. En caso de non ser así, que outra medida alternativa propón? Gracias. Mire, eu estou de acordo en que non podemos pasar de 0 a 100 en un segundo. Do mesmo xeito que temos 5 comunidades autónomas en nivel de risco máximo, non é razonable deixar esas comunidades autónomas sin ningún amparo legal. O Goberno, como se sabe, seguiu insistindo e persistindo. Parece que un Goberno negacionista no que a legislación se refire e non xestionou nin legislou como podemos seguir nunha pandemia cunha legislación sanitaria específica. Utilizou unha arma, na miña opinión, excesiva, antiga e desproporcionada, como foi o estado de alarma. E agora nos mete nun callejón sin salida, dicindo que se desactiva o estado de alarma e os que estábamos en contra do estado de alarma somos os responsables e os culpables. Isto é unha trampa impropia de un sistema democrático. A maioría dos presidentes autonómicos vimos pedindo desde fai un ano unha lei para xestionar a pandemia. Cando non tivemos a lei, empezamos a legislar. O Goberno de Aragón legislou en decembro do pasado ano. Despois legislou o Goberno de Cataluña. Despois legislou o Goberno galego. Aragón e Cataluña non se lles plantexa un recurso de inconstitucionalidade e a Galicia se lle suspende a lei por unha decisión, na miña opinión, o dixen onte, absolutamente política en contra das competencias autonómicas. O Lehendakari está nunha situación complexa que pode estar calquer presidente nas próximas 15 días. Está cun índice que necesita un sistema de protección xurídica para poder xestionar a sanidade vasca e a población vasca. E o que propón o Lehendakari é absolutamente razonable e absolutamente sensato. Non se pode deixar a comunidades autónomas con incidencia a 14 días superior a 400 sin rede ningunha. O Tribunal Superior de Xustiza da Rioxa onte veu a darlle a razón a un recurso da Confederación de Comerciantes da Rioxa que pretendía abrir máis horario e con maiores aforos nas tendas e deixou sin efecto a decisión do Goberno da Rioja. Por tanto, o Lehendakari xa ten experiencia en deixarse sin efecto algunhas decisións en materia de hostelería. Necesitamos unha rede para xestionar ata que teñamos unha porcentaxe de inmunización de rebaño a través das vacinas. O lóxico era que fora unha lei orgánica tramitada por consenso e de forma exprés no Parlamento e nas Cortes. Eso é o lóxico. E no caso de que o Goberno se siga negando, polo menos que ás comunidades autónomas se lle facilite un sistema que pode ser un estado de alarma coas intencionalidades e coas intensidades que o Goberno autonómico requira, eso sí, previa comunicación ao Consello Interterritorial. Pero no que non se pode é facerlle responsable a dun problema e quitarlle as ferramentas para xestionar ese problema. E o problema que ten o Lehendakari, me imagino que ten a presidenta Navarra, a presidenta Rioja e outros presidentes autonómicos por non entrar na situación de Ceuta e Melilla. E o certo verdad é que, efectivamente, eso non é un capricho de ningún presidente. É unha necesidade dos presidentes responsables que creo son todos os que posúen o Estado das Autonomías e que levamos gestionando a pandemia desde fai moitos meses. Sí, boas tardes. Eu tiña preguntas sobre dous temas. O primeiro tema é a Sociedade para o Desenvolvemento de Proxectos Estratégicos que se anunciou e que ten unha porcentaxe de participación privada que é a maioritaria. Entón, quería preguntarlle que autoridade ten unha entidade como a banca ou como Reganosa para decidir sobre a maduración dos proxectos que se presentarán aos fondos europeos. En que medida estas entidades van ter acceso aos expedientes dos proxectos que se presenten e como se encadra eso na protección de datos, nas políticas de protección de datos, tendo en conta que hai proxectos os privados non se presentaron públicamente.
Ademais, quería preguntar por que non se recorre ao IGAPE para esta función. E, sobre outro tema, quería preguntar por Vox si cree vostede que a formación de Abascal está alentando prácticas e ideas fascistas. Gracias. Moi ben, vamos a ver, en relación coa Sociedade de Impulso, nos fixemos unha cata no sistema empresarial galego, no sistema financiero galego, de que compañías, de que bancos, de que entidades financeiras ou de outras empresas tiñan interese en participar nunha Sociedade de Impulso, que é unha das propostas do Comité de Expertos, crear unha Sociedade de Impulso para facer unha selección previa e vehiculizar determinados proxectos que se podan presentar. Houbo algún banco que estuvo interesado, incluso hai algún que todavía non entrou, pero que amosa o seu interese de entrar no futuro, todos eles serán ben recibidos, e, por tanto, os que están aquí tuveron oportunidade outras compañías de tamén estar. Decidiron non estar, e os que están son os que decidiron estar. Se non recordo mal, non teño a porcentaxe exacta, pero se non recordo mal, isto non é unha sociedade privada, dado que estamos un 50% capital público e outro 50% capital privado. Sogama é unha empresa pública, ten o 10% e a Xunta ten o 40%. Eso supón o 50% do capital. Por tanto, insisto, non é unha sociedade privada. En segundo lugar, esta sociedade non vai a tomar decisións sobre que proxectos financia ou non financia. Esta sociedade o que vai é, no caso de que considere oportuno algún dos socios que conforman a sociedade, podan financiar, xa sexa o IGAPE, xa sexa a banca, xa sexa a Reganosa, xa sexa a Sogama, e podan participar nos proxectos. Pero en ningún caso ninguén está obligado, a este equipo podemos chegar, en presentar un proxecto e destripar ese proxecto coa súa contabilidade, co seu business plan, etc. Evidentemente, calquer banco pode financiar ese proxecto. E aí o banco sí que vai a ter a información privilexiada, como vostede dice, non coñezo ningún banco que dé un crédito sin coñecer un proxecto. Eso non existe. E tampouco o IGAPE. Pero isto non é para financiar proxectos específicos. Isto é para concretar, no caso de que procedera, que proxectos entende esa sociedade de impulso que merecen ser desenvolvidos e a partir de aí, pois, o que presente o proxecto poderá pedir créditos no IGAPE, poderá pedir créditos en calquer banco español ou internacional, etc. etc. E nós valoraremos, se nos interesa algún proxecto, propoñerlle participar no capital ou non. Por suposto que a Xunta de Galicia isto está traballando a través do IGAPE, porque é o instrumento que consideramos desde o principio. Por tanto, créame, polo que eu sei, podo trabucarme, porque non teño ese dato, pero polo que recordo, é unha empresa 50-50, donde poderon haber máis empresas ou partners, está aberta, tamén polo que sei, outros partners que queiran integrarse nunha sociedade de impulso, que dende o principio dixemos que era unha colaboración pública-privada e que non vamos a crear empresas públicas porque os proxectos Next Generation non son públicos. Outra cosa é que pidamos diñeiro para o sector público que non pasará por esta sociedade, evidentemente. A segunda cuestión, Vox. Bueno, mire, aquí hai unhas eleccións en Madrid moi importantes, eu creo que para todos os españois. Sin dúbida son as eleccións dunha comunidade autónoma bianuales, porque se interrumpiu a legislatura. Digo que son moi importantes porque todo o goberno de España está metido nestas eleccións, de forma directa o socio do Partido Socialista, Podemos, nada máis e nada menos que co seu líder indiscutible. En segundo lugar, o Partido Socialista, porque nunca vin a un presidente do goberno participar tanto nunha campaña. Por tanto, son unhas eleccións que o goberno de España considerou que son unhas eleccións que teñen interese nacional. Se a xente lle preocupa de que sexa necesario o apoio de Vox, eu creo que é ben fácil sustituílo. Solamente hai que pactar unha cosa, que el Partido Socialista deje gobernar a la presidenta Ayuso si la presidenta Ayuso tiene más votos, más diputados y no alcanza la mayoría absoluta. Con esto ya está solucionado el problema. Quien dice el Partido Socialista, pues Podemos o Más Madrid, si lo que les preocupa es que la presidenta Ayuso pueda necesitar votos
de esa formación política en concreto los puede sustituir perfectamente con los votos en la sesión de investidura de la izquierda o del populismo madrileño. Es bien sencillo el planteamiento, vamos a ver qué es lo que da. Pero lo importante es que son los madrileños los que van a decidir, y a mí me gustaría que los madrileños tuviesen un gobierno para ellos, para que gestionen la Comunidad de Madrid. No para que mantengan un gobierno central, no, para gestionar los intereses de los ciudadanos, de los vecinos de Madrid, y que sean los madrileños los que elijan directamente a su presidente o a su presidenta, no a través de partidos interpuestos, no, directamente. Algún día lo vamos a conseguir, estoy convencido. Algún día habrá una reforma electoral en España en el que los ciudadanos sabrán elegir directamente a su alcalde o alcaldesa y elegirán directamente mediante un sistema electoral donde se sepa que el partido más votado y que saque una diferencia de X puntos sobre otras fuerzas políticas les corresponde un plus de diputados y, por tanto, la posibilidad de gobernar. Probablemente la mayoría de los problemas de gobernanza que tenemos hoy en España no existirían. Y probablemente volveríamos otra vez a la estabilidad de las instituciones y al respeto de los partidos políticos hacia las instituciones. Yo quería preguntarle, volviendo al estado de alarma, no sé si me puede confirmar si ayer en la interterritorial se habló de esto, de cómo se va a gobernar, si va a ser vía decreto ley y si cree que las comunidades deberían ponerse de acuerdo, deberían coordinarse para tomar medidas homogéneas. Y también le quería preguntar por el barco que ha llegado a Vigo. No sé si se sabe ya cuántos marineros hay contagiados y cuál es la variante que tienen. Y, por último, sobre la vacunación, según el plan de vacunación del Ministerio, quienes han pasado el COVID, menores de 65 años, solo tendrían que recibir una dosis. No sé si aquí se me puede confirmar que se está haciendo ya así. Vamos a ver, en relación con lo que se ha acordado en el Consejo Interterritorial, a mí el consejero de Sanidad no me ha confirmado que el Ministerio nos haya contestado una pregunta que venimos formulando desde hace semanas, que es ¿qué es lo que tiene previsto hacer el Gobierno central una vez que el Gobierno central disminuya sus herramientas, dejándolas a cero para que las comunidades autónomas podamos seguir gestionando la pandemia? Es decir, a la pregunta ¿qué es lo que va a hacer el Gobierno central en el momento de la retirada del único instrumento que se le ha dado a la comunidad autónoma, que es el estado de alarma, para gestionar la pandemia? A esa pregunta de momento no hay respuesta. Por supuesto que entiendo yo que tendrá que ir habiendo una respuesta, porque cada día queda menos tiempo. Verá usted, nosotros tenemos muchas dificultades en el Comité Clínico, ya empezamos a tenerlas, para diseñar la Galicia post-estado de alarma de la Galicia COVID, porque ya no estamos en la Galicia post-COVID, estamos en el COVID. Y vamos a gestionar el COVID sin un instrumento legal, porque el que teníamos nos lo suspenden y el que nos habían prestado lo retiran. Y ya empezamos a preguntarnos muchas cosas en el Comité Clínico y tenemos muchas dificultades para poder avanzar, porque no sabemos si va a haber alguna normativa. Esa normativa, ¿qué rango tendrá? Si realmente, por presión de los socios del Gobierno central, se va a ampliar el estado de alarma. Si solamente se va a ampliar el estado de alarma para determinadas comunidades autónomas que el Gobierno considere oportunas. Si el estado de alarma será total o parcial. Bueno, en fin, quedan muy poco tiempo y nos dedicamos a otras cosas. Por tanto, no le puedo confirmar ese dato porque que yo sepa, no hay ningún avance al respecto. En relación con el problema del barco que tenemos en la estación marítima en Vigo, la información que me han pasado hace un momento son 22 tripulantes y tenemos 6 positivos. Y estamos secuenciando el virus de esos 6 para saber cómo es la cepa, en el caso de que sea una cepa específica que de momento no la tenemos detectadas. Es verdad que estuvieron en India hasta el 13 de abril y, por tanto, ese riesgo es un riesgo que existe, ¿no? 2 de ellos ya están ingresados, por tanto, necesitaban hospitalización y otros 4 están en el barco, aislados, positivos, y el resto de la tripulación, hasta un total de 22, pues también están en el barco aislados, sin posibilidad de desembarcar, porque de momento, por razones de prudencia, los tenemos dentro de la embarcación.
Y en relación con las dosis de las personas, no puedo contestarle porque la verdad es que no me lo sé. No me sé esa pregunta. Si van o no a tener una única dosis o no, no me atrevería yo a contestar esa pregunta, porque no tengo información de si realmente personas que hayan tenido el COVID les vale con una dosis. Hay personas que tienen unos anticuerpos muy altos, probablemente puedan esperar y se pueden quedar para el final. Hay otras personas que ya no tienen anticuerpos y, por tanto, necesitarán, lógicamente, las dos dosis. Yo no me atrevería a contestar eso. Sí, presidente. Vostede leva 12 anos ao frente da Xunta de Galicia. Deses 12 anos, boa parte deles, Ferrol xa estaba sumida nunha forte crise económica. Por que se acordan vostedes agora de que Ferrol existe e propoñen neste momento ese pacto de Estado por Ferrol? Sobre vacunas, nas 240.000 dosis previstas para a semana que ven, está previsto vacunar xa a franxa de idade entre 65 e 69, porque siguen esperando aínda pola primeira dose. E sobre as eleccións en Madrid, quería preguntarlle se vostede cree que o Partido Popular debe pactar con Vox se o resultado finalmente é o que están a indicar todas as enquisas. Vamos a ver, en relación coas tres preguntas que vostede me fai, miren, eu levo efectivamente 12 anos, non 13, na Xunta de Galicia como presidente. Creo eu, vamos, por mí. Dixo 12, vale, é que entendín desde aquí 13, é polo eco. Digo que, mire, se vostede colle a hemeroteca, cando gobernaba, porque sempre hai esa dúbida, que se goberna un, pois se é máis exixente, se non goberna outro, pode coller usted a hemeroteca que opinaba eu dos directivos de Navantia cando gobernaba o meu partido en Madrid. Está publicado. É como intentei atopar un barco para Navantia e o conseguín. E a pesar deso, me criticaron. Navantia, cando cheguei, non tiña nada, cero. E conseguimos un flotel. E, adicionalmente, a través de reunións e de contactos entre Navantia e Iberdrola, conseguimos que 700 familias en Fene, no asteleiro de Fene Ferrol, teñan carga de traballo de forma ininterrumpida nos últimos 8, 9, 10 anos, a través das jackets e das estructuras para enerxía eólica marina. 700 familias, cun asteleiro que levaba pechado 10 anos. E, adicionalmente, conseguimos o contrato das fragatas, 4.000 millóns de euros, que empezaban con 250 millóns de euros no ano 2018. Resultado de todo isto, as fragatas aprazadas, ningún barco ponte e os compromisos co dique no asteleiro de Navantia incumplido. Por tanto, Navantia está sin carga de traballo, vai a seguir sin carga de traballo ata o ano 2023 como mínimo, porque o corte de chapa non supón incremento de traballo. Segunda cuestión distinta e diferente. Nos últimos 12 anos conseguimos que a única central de ciclo combinado que iba a ter vida útil en España iba a ser a central térmica das Pontes. 200 millóns de euros de investimento, eu estiven ali, o presidente de Navantia, perdón, o presidente das Pontes, de Endesa e o alcalde das Pontes. Trouxemos o Consello da Xunta unha variación da estrada, porque se iba a ampliar todos os filtros. E, sorprendentemente, o Goberno de España pecha a central térmica das Pontes. Por tanto, claro que hai diferencias, de unha forma constante e continua. Aprazamento das fragatas en Navantia, negación e negativa a facer un barco ponte ata que se inicien as fragatas, incumplimento dos investimentos e da modernización do asteleiro e peche de a central térmica das Pontes e incumplimento dos compromisos do Estatuto de Letra e Intensividade que afecta a empresas en Ferrol, e non vamos a poñer nomes porque non toca. Pero hai varias empresas na comarca de Ferrol que están nunha situación moi complexa polo prezo da enerxía e polo Estatuto de Electrointensivas. Adicionalmente, temos un goberno que dice que vai facer un enorme desplegue eólico e non é capaz de pactar con Siemens que non se pode pechar a única fábrica de palas que ten en Galicia esta empresa e pecha Siemens Gamesa. Pode pasar algo máis?
desa pregunta, pero eu me someto, como é natural, a calquer comparación. Conseguimos un tren no Porto de Ferrol, conseguimos 4.000 millóns de euros en fragatas que iban a superar os 10 anos de traballo pleno no sector naval e conseguimos a ampliación e a garantía da central térmica das Pontes. Cambio de goberno, Navantia sin carga de traballo, central térmica das Pontes pechada. Eso é o resultado e esa é non é unha crítica, é unha crónica do que está pasando en Ferrol. Por tanto, claro que creo que estamos nunha situación todavía máis delicada da que estuvo Ferrol nos últimos anos. E en relación coa pregunta de 65 a 69, a resposta é que sí. Vamos a empezar a próxima semana a vacinar no sector de 65 a 69. Espero, desexo, que as vacinas que se nos notifican que chegarán, cheguen. Pero no caso de que se cumpla o que onte se nos notificou, a semana que ven empezamos con persoas entre a franxa de idade de 65 a 69. E no caso de Madrid xa me pronunciei a súa compañeira. Volvo a reiterar, creo que se a esquerda de Madrid está preocupada por determinados partidos políticos, o que ten que facer é algo bastante sinxelo. Facilitar que forme goberno o que os madrileños queren que forme goberno, que o que resulte máis votado dunha forma clara e contundente, non por unha diferencia de 4 ou 5 puntos, senón por unha diferencia importante e extensa. En todo caso, o que si é verdad que as enquisas se parecen ao resultado das urnas, que nunca se sabe, estou convencido que a presidenta Ayuso, no caso de que as enquisas así o confirmen, saberá o que ten que facer, sin dúbida. Saberá o que ten que facer e o fará. Dependerá, en todo caso, do Partido Socialista, de Más Madrid, de Podemos, darlle a posibilidad de que non necesite ningún apoio. Simplemente, cos apoios seus e os seus abstencións, lle pode chegar perfectamente para ser presidente da Comunidade. Despois do que vimos nesta campaña, eu prefiro que esta campaña sexa unha das campañas para non imitar o movimento populista no que o Partido Socialista acaba de participar e unha persona respetable no ámbito político como o señor Gabilondo que lle faga o xogo e que traballe co señor Iglesias para todo este movimento lamentable que foi o que vimos durante estas semanas, eu volvo a reiterar, é lamentable. Mire, o que vimos, o espectáculo que se deu, utilizando a empresa pública Correos, sabendo perfectamente que está con capacidade suficiente e cunhos escáneres o suficientemente sólidos como para detectar ántrax e que non detecta balas ou obxetos metálicos, é algo que necesita unha explicación. Necesita unha explicación. Como é posible deixar a empresa pública Correos nesta situación, sendo un dos mellores correos de Europa? Eu lamento profundamente que se utilice Correos para facer unha campaña. É increíble, volvo a reiterar. Si fomos capaces de detectar o ántrax, como non vamos a ser capaces de detectar metales nos envíos postais de 100 gramos ou superior, sin entrar nos escáneres dos ministerios? Non me imagino que me entre unha carta no meu despacho con esos instrumentos ou esos produtos que parece ser lle dirixen a outros políticos. Lle podo asegurar que Correos Galicia ten escáner e a Xunta de Galicia tamén os ten. As cartas hacia determinados cargos públicos, xa non falamos do Ministerio do Interior, pasan por varios escáneres. Non pasan directamente ao despacho do ministro correspondente. Pero, en fin, reitero, creo que hai unha presidenta que está intentando facer unha campaña e hai outros que están intentando mobilizar a un determinada parte do electorado. Por tanto, a esquerda está mobilizando e a presidenta Ayuso está facendo unha campaña política que é o que toca nunhas eleccións.
Sí, presidente, boa tarde. Por fiar un pouco con este tema, vostede desplázase a Madrid xusto hoxe, mañá ten tamén a reunión que nos comunicou agora no Consello. Non sei se vai aproveitar para ter algún acto de campaña precisamente coa súa compañeira Ayuso, e despois, por incidir un pouco na vía do que lle plantexaban os compañeiros, se vostede lle aconsellaría, chegado o momento, se o precisa para manterse no goberno, pactar con Vox. Eso por un lado. Despois, en relación ao estado de alarma, a proposta de Urcullo, suxería agora, dicía que lle parece unha proposta razoable porque as comunidades precisan unha rede. Entón, quería saber se o mellor a Xunta non ten pensado ir un paso alá, un paso máis alá, digamos, e plantexar ela directamente ao Goberno Central que se prorrogue ese estado de alarma na liña do que plantexou Urcullo. E despois unha terceira pregunta en relación ao posicionamento da Eurocámara sobre a gratuidade das PCRs dos test para o certificado COVID, se a Xunta está de acordo con que sexan gratuitos, e no caso dos test de saliva das farmacias, tamén gratuitos que comprometeu a Xunta, a que tipoloxía ou en que caso serían gratuitos esos test. Grazas. Son bastantes. Gratuidade de PCRs, outro que era? Test de saliva. Sí, no, pero había máis preguntas. Esa xa... Sí, a primeira é a Madrid, Vox, se vai ter algún acto de campaña con Ayuso. Vale. A segunda era o estado de alarma, se a Xunta o plantexa... Correcto, perdón, sí. O máis de ver razonable... Vale. Moi ben, vamos a ver, en relación coa gratuidade, as PCRs en Galicia son gratuitas. Temos test de antíxeno nos aeroportos galegos. Na maioría dos aeroportos españoles, nin o goberno de España, que ten competencia exclusiva en sanidade exterior, fai PCRs gratuitos. Unha cousa moi sorprendente. Salvo Canarias e Baleares. Na T4 de Madrid, ningún PCR. Nada. Bueno, por tanto, claro que entendo que esa proba diagnóstica nunha pandemia debe ser gratuita. Test de salivas en farmacias sempre foron gratuitos. Nos fixemos 500.000 test de saliva en Galicia. Non se computa ningún. O Ministerio de Sanidade considera que o test PCR de saliva non computa. Algo moi sorprendente. Eso vai en contra de calquer plantexamento dos servizos de microbiología de calquer sistema nacional de saúde. Pois ben, esos 500.000 test de saliva PCR non sempre foron gratuitos e o siguen sendo. Temos unha rede de farmacias adheridas ao test de saliva en farmacias e por unha cuestión de capacidade de diagnóstica no Laboratorio de Microbiología de Vigo podemos facer 10.000 test de saliva diarios. Por lo tanto, estamos dispensando ao redor de 10 tubos por farmacia para que 10 personas todos os días podan facer o test de saliva no seu barrio. E o estamos traballando así. Hai veces que unha farmacia non ten esas 10 mostras e outras que as agota ás 10:30 da mañá. Por tanto, os test de saliva en Galicia e as PCRs son gratuitas. E creo que para acreditar o certificado de vacinación, que entendo que é o pasaporte que está traballando a Unión Europea, aquí os certificados de vacinación tamén son gratuitos, lóxicamente. Portanto, me parece moi oportuno que a Unión Europea este velando por certificados de vacunación, se é posible con o mesmo sistema informático para que sexan compatibles entre todas as rexións e os Estados membros. En relación coa campaña de Madrid, eu estou a disposición do meu partido. Eu vou a unha visita oficial hoxe. Me consta que, polo menos, polo que sei, confirmou o alcalde de Madrid estar nese acto. A presidenta da comunidade o que me trasladou é que lle gustaría estar, pero evidentemente tampouco creo que sexa necesario nunha campaña electoral que este a presidenta da Comunidade de Madrid. Se vostede me pregunta se teño contacto coa presidenta Ayuso, pois sí, semanalmente, varias veces, intercambiamos opinión sobre a campaña. Me parece que está facendo unha boa campaña, honradamente o digo. Non está entrando a ese tipo de anticampañas, está intentando falar de Madrid, que creo que é algo moi importante. E en relación co estado de alarma, mire, nós o que lle pedimos ao Goberno Central
e que nos deixe xestionar a pandemia coa lei de saúde que aprobamos no Parlamento galego nos parece suficiente. Estamos acreditando diante do Goberno e os seus representantes que nos manda que esa lei non obliga a vacinar e que esa lei non conculca dereitos fundamentais e que esa lei establece nun artigo que, cando se afecten a dereitos fundamentais, a Xunta de Galicia deberá de solicitar autorización xudicial. É que o dice a lei. Nunca vi un suposto de maniqueo tan grande de decir o que a lei non di. A lei di, hai un artigo específico que di que no caso de afectar dereitos fundamentais, a Xunta de Galicia deberá de solicitar a autorización e ratificación xudicial. E propuxemos isto aos interlocutores do Goberno Central, se quedaron moi sorprendidos porque viron que efectivamente non hai ningún interese en trastocar a Constitución e se o autorizan poderemos facer unha interpretación e se non o autorizan e queren seguir co mecanismo da suspensión, pois non será por culpa dos interlocutores, senón será por culpa dos seus mandos. Con eso a nos chegaba. Por qué? Porque temos capacidades para tomar decisións e con esas capacidades entendemos, dado que están nunha lei, que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia aceptaría todas as propostas que lle fixéramos porque están respaldadas por unha lei. E en relación co estado de alarma, mire, nos xa o dixemos, no caso de que non nos deixen xestionar a pandemia coa lei galega, polo menos que deixen os presidentes autonómicos decidir que medidas se poden adoptar e que haxa un paraguas legal suficiente para que esas medidas teñan soporte xurídico ante os tribunais. Pero, en fin, non creo que sexa necesario insistir no posicionamento de Galicia, un posicionamento coñecido que levamos traballando durante meses e que xa é un pouco cansino, desde logo para vostedes, que están escoitando sempre a mesma posición. A posición era, levamos 13 meses, había que ter unha lei ampliada, a lei orgánica do ano 96, para desactivar o estado de alarma. Se nos dixo en maio do ano pasado que sí. De feito, o Grupo Popular no Congreso dos Diputados votou que sí condicionado á ampliación da lei orgánica. A resposta do Goberno é de acordo. Posteriormente, se viu que non cumplía. Fixemos leyes, Aragón, Cataluña, Galicia, outra que está tramitando no Parlamento Vasco. A lei catalana, sin problema. A lei aragonesa, sin problema. A lei Galicia, antiidentidade de razón, suspendida. E agora, pois, os presidentes autonómicos están nunha situación moi complexa. Pois piden, evidentemente, respaldo legal para poder exercer as súas competencias. Non é o caso de Galicia, o cual non significa que dentro de 15 días ou de 3 semanas podamos estar como están outras comunidades autónomas. Por tanto, creo que debe haber unha rede para as comunidades autónomas que o precisen. Perdón por tomar outra vez a palabra, pero quería insistir na pregunta de se considera que Vox está promovendo actitudes e ideas fascistas. Gracias. Mire, os partidos políticos que se presentan ás eleccións son partidos políticos democráticos, todos, dende os extremos. E os cidadáns teñen o dereito perfectamente de votar ou non votar. Esa é a grandeza da Constitución española e do sistema de liberdades que construímos coa Constitución do ano 78. Alguna cosa máis? Sí, unha última pregunta que nos traslada Onda Cero. Se refiere a la vacunación de tripulantes de buques. Pregunta si Galicia podría seguir el ejemplo del País Vasco y, a pesar de no contar con el ok del Ministerio de Sanidad, proceder a vacunar a los tripulantes de la flota. Mire, las conversaciones y los comentarios, las reflexiones que hemos hecho el Consejo de Sanidad, la Consejera del Mar y yo mismo, es que sí. Si el Instituto Social de la Marina no cumple sus obligaciones y no inmuniza a personas, como se ha visto ahora en este barco que está atracado en la estación marítima de Vigo, si no protege la salud de los marineros gallegos españoles que están faenando en barcos en cualquier parte de los océanos, el Servicio de Salud los quiere vacunar. Estamos en este momento buscando el sistema logístico
dado que son tripulaciones que entran y salen, hay tripulaciones que ya están en el mar, hay tripulaciones que se hacen a la mar en las próximas semanas o meses. Estamos buscando con las cofradías y con los armadores el sistema logístico para vacunarles. En el caso de que antes de encontrar ese sistema logístico el Instituto Social de la Marina lo haga, perfecto, y si no, lo haremos nosotros. El sistema logístico perfecto está inventado, que es el que tiene el Instituto Social de la Marina, porque es su población protegida. Pero en el caso de que no le dejen vacunar, pues nosotros vamos a idear un sistema que será peor, pero que será un sistema para vacunar a los profesionales del mar que atraquen en Galicia en barcos gallegos o en barcos que tengan base o contacto con los puertos gallegos. Finalizamos, ¿no?